Vamos facer este traballo para alguna maneira documentar para que poidamos entender realmente o que está sucedendo, non? Na vida, o que nos pasa día a día e un pouco tamén explicarnos o que nos pode pasar no futuro, cal pode ser o noso futuro se nós non somos protagonistas del, se nós non tomamos decisión, se non estamos organizados, se non lle presentamos, se non lle damos resposta. Temos que explicárnoslo porque non é nada complexo, é bastante sencillo todo de entender, pero a veces está diante nosa e non logramos ver as claves de todo, de todos os desenlaces do que nos vai sucedendo, non? Eu sempre, últimamente nestes anos, veño reconocendo e eu digo que son un dos primeiros que me equivoquei pensando que, bueno, organizábamos o sindicato, empecé aquí no 78. Xusto, podedes imaginar, éramos 4. E cando empezamos a facer todo isto, un deles, Miranda, que está ali, non sei se quedaron máis, moitos máis non quedan xa, pero teíamos que o noso objetivo era organizar un sindicato que tuvera suficiente potencial e forza a nivel galego, porque non somos nacionalistas, somos galegos, traballadores e traballadoras galegos, que iso é fundamental para entender o que nos está pasando, e a partir de aí ir escalando posicións, ter forza nos convenios dentro das empresas para ir mellorando as condicións de traballo, porque as condicións de traballo son as condicións de vida. É dicir, ti non podes, a relación directa entre vida e traballo e as condicións de traballo é que son completamente lóxicas. Non se pode disociar unha cosa da outra. Bueno, e isto o levamos visto nestes últimos anos, non? Claro, creímos que esa era a inercia, a lógica do sistema, que íbamos conquistando espacios, ganando posicións, mellorando as cousas e que todo iba a ir mellor. E nos ven esta hostia que esta crisis de fai 8 ou 9 anos, na que non tuvimos nada que ver, porque nós o único que fixemos como clase traballadora foi traballar e traballar moitísimo, crear riqueza, pois nos deixou a todos abaneando, non? Nos deu un golpe, unha sacudida brutal, en donde fomos capaces de ver as posicións máis extremas do sistema. A eles non lles pasou nada. Os ricos, os que crearon, provocaron, causaron a crisis, non lles sucedeu nada. Saliron indemnes de todo isto. Siguen ganando. A propósito, nestes anos para cá, ainda se fixeron máis ricos. Pero nós nos fixemos imensamente pobres. Perdimos moitísimo. Pero, ademais, nos dimos de conta de que vimos situacións, sabemos que as hai, as conocemos, fomos capaces de ver algo que nos deixou asustados. Xente que levaba 20 anos, 30, 40 anos traballando, de repente se quedou no paro, non encontrou traballo e quedou en peligro a súa propia supervivencia. Xente que non tiña para comer, que perdeu as casas e o sistema non os protexeu. Entendedes? É dicir, este foi un sistema, este é un sistema e fomos capaces de velo, nos parecía que isto aquí non podía pasar, pero nos golpeou nas narices así de frente. Xente que quedou mangada, tirada e quedamos todos un pouco presa do pánico. Subíamos, estábamos conquistando cousas e de repente, bumba, nos precipitamos ao vacío. Damos unha hostia e dicimos, pero que nos pasou aquí? Como é posible que isto lle ocurra e este ocurrindo a xente? Un verdadeiro pánico a perder o posto de traballo. É dicir, o traballo, a perda do traballo significa pobreza neste sistema. Non quedas protexido. Entón, que pasa? Por que pasa todo isto? Un sistema que é cruel cos pobres, pero é moi satisfactorio, moi indulgente cos ricos. Para iso foi capaz de darlle miles de millóns aos bancos, de darlle riqueza que nos creamos. Entón vamos a intentar o que pasa, a intentar entender o que pasa. Metelo na cabeza, porque a nosa forza é poder transmitir todo isto, dar as claves do que sucede e ter respostas para iso, para modificar os tempos históricos. Traballo é igual a riqueza, riqueza é igual a loita de clases. Por que decimos isto? Vos, a ver, sodes capaces de ver calquer cosa que vexades ao vosso alrededor, todo isto que tedes aquí, a comida que comemos todos os días, o coche que temos, os edificios que se levantan, está feito con traballo. Esa é a única riqueza, non existe outra. Podedes imaginar calquera cousa nas vosas cabezas, todo o que podedes ver, pero o que se transforma da naturaleza se fai con traballo, con traballo. Pero o traballo ten diferentes versións. É o traballo intelectual, aquel que se transmite na sabiduría, o que nos enseña nos colexios, o que se vai aprendendo e transmitindo de xeneración en xeneración, porque a partir de aí vamos facendo novas cousas, pero creamos riqueza que ten e debe de ter utilidade social, que nos debe de servir para a civilización. Se non, non ten ningún sentido crear riqueza para que non hai outra riqueza.
a riqueza daqueles e o traballo daqueles que cuidan da xente que está enferma, que fan que podamos estar novamente sans, que sigamos traballando para a sociedade, pero non hai máis riqueza que esa. Pero a partir de aí, se somos nós que nos construímos a riqueza, porque para facer unha empresa, levantar as paredes, poñer os teitos desa empresa e desa nave e construir as máquinas que van a producir, o facemos nós con o noso traballo. Cada unha das máquinas, pero despois, por encima, aínda facemos que traballen e traballamos nas máquinas para crear esa riqueza. Pero como se reparte a riqueza? Quen se queda con ela? Esa é a gran pregunta de todo isto. Entonces vamos ir a unha serie de datos concretos. E nese reparto da riqueza está esa loita de clases, o enfrentamento entre dúas posicións antagónicas históricamente, que é a clase traballadora e o capital. Como se paga a nosa riqueza? É dicir, nos facemos o noso traballo e temos unha parte nesa riqueza. Como se nos retribuye? En diñeiro. No? Con unha moneda. Un billete de 50 euros, onde está o valor deso? Porque é papel. Pero con ese diñeiro compramos cousas. Nos sirve para ter suficiencia e independencia económica. No? Se nos retribuye por o traballo, se nos paga a través de monedas que son en papel e outras en centavos, pero fundamentalmente o papel. Antiguamente, as monedas estaban acuñadas en ouro, en plata, tiñan un valor, o valor contable de cada moneda era o peso que tiña en ouro ou o peso que tiña en plata. Eso sí sabíamos o que valía. Pero un papel, que vale? Cada Estado que ten a súa moeda soporta o diñeiro, porque o Estado pode producir diñeiro. Podía. Ahora xa non pode, aquí o Estado español, porque o que crea o diñeiro, o Banco Central, logo vamos a ese paso e o vades entender. Pero o papel, que está detrás, que é o que lle dá fortaleza, que é o que é capaz de darlle valor a ese papel, a esa moneda coa que se nos paga. É dicir, o patrimonio que ten ese Estado, que emite ese diñeiro, é dicir, a riqueza que ten ese Estado. Cal é a riqueza? A riqueza é a riqueza natural, a riqueza mineral, todos os recursos que pode ter, o seu patrimonio como tal, e como se contabiliza eso? Un valor concreto no seu produto interior bruto, naquilo que é capaz de producir en un ano. Pero quen produce eso? Quen é capaz? É dicir, donde sale esa riqueza? Non sale de ningún outro sitio que non sea do traballo. O produto interior bruto é todo aquilo que é capaz de producir o Estado nun ano, pero o produce a clase traballadora. Esa é a riqueza real. E esa riqueza é a que lle dá valor a esa moneda. Porque senón non teria valor ningún. Como se pode soportar un diñeiro que dun país onde non se produce nada? Se produce e se respalda con ese valor. Bueno, esa é a riqueza que hai en este momento no Estado español. 1.113.000.000.000 de euros. E Galiza temos anualmente unha producción, un produto interior bruto de 57.000.000.000 de euros. Fixarvos unha cousa. Vamos a medir as nosas rentas, a nosa riqueza. Como se mide? Nos salarios de todos os traballadores e traballadoras e o comparamos co que nos deberían de resultar. No ano 1964, en Galiza había 460.000 traballadores e traballadoras, pero os nosos salarios, en aquel momento, representaban o 52% do PIB. 30 e pico anos despois, no 2016, representan o 42%. E somos 1.100.000 traballadores asalariados e asalariadas. Perdimos 10 puntos. E se vos dades de conta, hoxe repartimos eses 10 puntos que representan 5.700.000.000 que perdimos a clase traballadora galega nestes 30 últimos anos e o dividimos entre cada un de nós e nos sale a 5.000 e pico de euros, 5.500 euros a cada un de nós. Que perdimos da nosa riqueza. Eso, no salario medio deste país, é o 30% do salario. Non é que o perderamos, é que nos roubaron. Pouco a pouco, a pesar de negociar convenios, a pesar de presentar tantísimas loitas e facer infinidad de folgas e plantarlle cara ao sistema, pouco a pouco nos foron deixando casi sin nada. Esa é a miseria do salario, a miseria da clase traballadora. Esta é a situación na que nos encontramos en este momento.
Bueno, hai que recoñecer que nestes 7 últimos anos os salarios en Galicia descenderon un 11%. Eso é contabilidad, eso xa se sabe. Pero aparte dos nosos salarios, se non somos os que facemos o Producto Interior Bruto a través do traballo, creamos a riqueza, bien, é a riqueza que soporta e que ten o Estado, non ten outro tipo de riqueza. Pero logo os Estados nos retribuyen de outra maneira, a través do gasto social, nos dan unha serie de servicios. Nos dan sanidade, nos dan ensino, nos dan prestacións públicas cando quedamos parados durante un tempo, nos dan axuda familiar, nos dan asistencia a domicilio cando temos xente enferma. Algúnas cousas poden dar máis ou menos, ou poden dar moi pouco. E sabedes que nestes últimos anos falamos moitísimo dos recortes. Pero comparemos, porque estamos falando da Unión Europea e de países co mismo sistema de capitalismo. ¿No? Entonces, mirar o caso do Estado español, o gasto social a respecto do seu Producto Interior Bruto é o 17,7%. Pero mirar, cada un do resto dos países, a excepción dos países que viñan casi todos eles da parte do oeste, que se incorporaron á Unión Europea, é dicir, o Estado español é dos últimos. E fixarvos a diferencia con Francia, se solamente collemos non a cantidad diferente que invirte Francia en gasto social con nós, senón a porcentaxe, a diferencia en porcentaxe, o 7% significa 79 mil millóns de euros, que non é unha broma. 79 mil millóns de euros menos en gasto social que se sacaron, pois fundamentalmente, da sanidade, da enseñanza, do recorte das prestacións públicas no tema do desemprego, na, en todo eso que xa conocemos e sabemos, do que lo hemos falado tantísimas veces. Esta non é unha decisión inocente. E logo collemos outro tipo de rangos, outro tipo de referencias, e vamos ao tema das pensións e nos pasa exactamente igual, un 5,8% menos. E eso son cerca de 50 e pico mil millóns a respecto das pensións. Menos. Como se explica isto? Fixarvos. Vamos ir desvelando unha serie de datos que para nós son inexplicables. Porque nos meten na boca do lobo e parece que non hai retroceso, é dicir, non hai outro tipo de variable posible que se poida cambiar. Entón, fixarvos. O capitalismo funciona con a lógica, que crea riqueza do traballo, pero acumula esa riqueza, acumular, é dicir, acumular, a lógica de todo o sistema é que, a medida que pasan o tempo, van pasando os días, pasan os anos, se vai producindo, a riqueza ten que crecer, ten que ser maior, porque se non é maior, descendería e estaría constantemente, permanentemente en crisis. Entón, crea o sistema, prepara os medios para que cada vez se produzca máis e se crea máis riqueza. Pero acumula esa riqueza e a concentra. Como a concentra? Bueno, pois a concentra dunha maneira moi, moi sinxela. Fixarvos, unha relación que matemáticamente non ten explicación. O día se crean, se mobilizan, no mundo, unha media de 12 billóns de euros diarios, é dicir, 3.012 billóns o ano no mercado de valores, o que son as bolsas, o Nasdaq, o IBEX, todos estes grandes mercados de valores que referencian as grandes empresas no mundo. Dinheiro que se move dun lado para outro. Sí, pero eso é riqueza, ese valor. Dixemos que a riqueza solamente sale do traballo. Pero isto é unha barbaridade, é unha desproporción criminal, porque, é dicir, o único que pode alimentar ese dinheiro é o traballo, non hai nada detrás. Fixarvos, collemos eses 3.000 e pico de millóns e os metemos aquí. Se entraran en billetes de 500 euros, quedan aquí, pechamos as portas e os deixamos un ano. Volvemos ao cabo dun ano, ese valor, eses 3.000 e pico de millóns, xa non valdrían 3.000 e pico de millóns, valdrían menos, porque se devaluarían coa inflación. Verdad? É dicir, non, por si mesmo non crean riqueza. Ainda que os cambies un montón daqui pa ali, dali pa aquí, daqui pa lá, como se foran dunha empresa para outra, pero siguen sendo eses 3.000 e pico de millóns. Entón, a relación real, o que lle dá valor a eso, é o PIB mundial, é dicir, o traballo da clase traballadora. Eso é o que lle dá, da mesma maneira que lle dá a moneda, lle dá a isto. Pero o problema é, se eso cada vez é maior e esa cantidad é máis alta, como o traballo nunha proporción tan pequena, de 75 billóns, pode darlle valor a tantísimo dinheiro. Dinheiro que sale do tráfico,
do narcotráfico, da explotación, da trata de blancas, do crime organizado, do blanqueo de capitales. Está todo aí. Pero esa é o valor constante de eso, únicamente asistida por un valor real, que é o traballo, non hai outro. Entonces, o problema é que eso, como crece e crece e ten que crecer, porque o capitalismo ten esa lógica de acumular e crear máis valor, home, vamos a ver, moi sincero, os accionistas dunha empresa, dunha multinacional, non están esperando ao final de ano para ver cal é a súa contabilidade, para ver cal é o balance e a conta de resultados e logo repartir seus dividendos. Non, non, o fan día a día agora. Que non importa se venderon un pouco máis ou un pouco menos, día a día cambian accións, venden, compran, suben e baixan, Telefónica, Resola, outra e a outra, e todos os días están ganando diñeiro. Non é por a súa producción, é por un valor suposto que se lle dá, porque suposto, supostamente detrás esa gran multinacional ten un traballo e un valor real que é o que lle está dando ese traballo. Entendedes? Pero claro, os tipos para que van a esperar un ano se poden ganar todos os días? E ao final o que resulte dos seus dividendos é infinitamente menor do que gana no mercado de valores. Porque decimos que é concentración. Fixarvos, cada vez a riqueza está en menos mans, e estes son os que dominan o mundo e deciden cada unha das decisións políticas que se toman e como se fan no orden mundial. Esta relación, fixarvos, no ano 1956 o capital financiero, o que representaba o capital productivo. Productivo é aquilo que se vende, é dicir, que se comercia entre países, que se cambian, exportacións e importacións, pero esa era a referencia. 86 no seu momento, no ano 1956, é o 14%. Hoxe se invertiu completamente. Hoxe é ese novo capitalismo. O 20% corresponde ao capital productivo no que circula no mundo o dinheiro, o vistes antes esa referencia, 76 billóns de euros de produto interior bruto e o resto 3.000 e pico de millóns. Esa é a referencia. E como se concentra? Pois a través destas grandes multinacionais. Pero fixarvos, por que decimos que é unha concentración? Porque en 1980 había 2.700 multinacionais, pero na actualidade, en 2013, había 817. Ou sei menos, porque algunhas destas multinacionales xa se xuntaron. E son industria enerxética, son aseguradoras, químicas, farmacéuticas, son as que deciden como e de que maneira se fan as reglas, a política, como se desenvolve a economía, porque estas grandes empresas non son as que están producindo, pero teñen prácticamente todo controlado na producción mundial, porque a partir de aí teñen todo o que teñen como patrimonio valor subcontratado en escala a unha empresa, a outra, a outra, a outra, a outra. Se vos digo ACS, se vos digo Resol, son eles os que fan as obras, son eles os que están explotando os acementos, non? Teñen su contratado unha empresa, aquela empresa, outra empresa, outra empresa, outra empresa. Entón, a cadena de valores e a cadena de salarios e a retribución que se fai cada vez vai disminuindo. Pero eles non. Eles siguen ganando e siguen ganando cada vez máis, porque se van apropiando desa riqueza que debía de ser nosa. Se eu vos dixera que pode haber un sistema en un país tan rico, é dicir, estos se están quedando con todo, perfecto, pero que referencia podríamos coller para dicir a donde nos levan? A que lugar nos queren levar? Que tipo de dereitos podemos ter? Hasta onde podemos chegar? Porque sí, estamos amenazados, vemos con preocupación como van as cousas, pero cal sería o sistema de referencia? Que pode suceder? Porque nos dicen que a economía crece, nos acaban de decir. Ah, o FMI dá uns pronósticos cojonudos para o ano, para este ano. A economía vai crecer, pero que importa que crezca a economía? Se esa economía non ten nada que ver coa nosa economía. A economía pode crecer, pero nós podemos seguir sendo pobres, ou incluso máis pobres do que éramos. A relación, hai tedes o caso de Estados Unidos. Estados Unidos é o país máis rico da Terra. É o que ten o produto interior máis alto. Pero fixaros as condicións de traballo que ten. Non teñen vacacións legalmente. Non teñen indemnización por despido. Non teñen dereito ao descanso cando as mulleres paren. No, cando lles nace un fillo, no? Ou a filla. Non teñen prestación por IT, se están de baixa. Non teñen dereito a negociar o seu convenio.
Non teñen un salario mínimo interprofesional que lle garantice que non hai un salario por debaixo do mínimo de calquera, en calquera condición. Non existen pensións públicas, nin cobertura sanitaria pública. É posible que un país tan rico este en estas situacións e que haya 50 millóns de pobres censados e que 12 millóns en Estados Unidos vivan na rúa, que non teñan fogar, que sean indigentes. Esa é a realidade dun país rico. Que les pasa? Económicamente podían soportar todo, podían ter unhas condicións fenomenales e fabulosas a clase traballadora, pero hai unha ruptura bestial entre algúns que poden estar moi ben, satisfactoriamente ben, e outros que están na auténtica miseria. Pero esa é a realidade. E ninguén se plantea que poida ser de outra maneira. Hai conflitos en Estados Unidos, a veces se manfolgas. Pero ti entras e negocias as túas condicións, é verdad. E as negocias individualmente. Se contratas, a través do teu contrato, unha prestación sanitaria, pois terás unha ventaxa ou a deducirás do salario, pero a contratas ti e contratas esa prestación sanitaria con máis ou menos coberturas. Con algunhas, con as mínimas, ou coas máximas, ou con todas, ou con ninguna. E logo non tes pensión. A pensión terás que cotizar a ti. Mira, eu acuérdome, fai 10 anos no, aquí en Barreras, estaba un día. Esta é unha anécdota que acabo rápido, vou la conto. Viñeron dous traballadores, bueno, me encontrei ali con dous traballadores, estábamos ali nunha asamblea, veñen a falar comigo, e me dicen, canto tempo, non sei que. E dixen, hoste, por onde ando vestes? Estuvemos en Estados Unidos, estuvemos na costa do Pacífico, ali nunha plataforma petrolífera, tal, traballando, pero viñamos asustados, escapamos dali porque aquilo é unha locura. Conocimos un home que tiña 70 anos, estaba traballando, tuvo un accidente, caiu, se rompeu unha perna, polo visto, as dúas, non sei. E, bueno, marchou, estuvo 3 ou 4 meses, pero de repente o volvimos a ver ali. Seguía, volveu a traballar, coxeaba, case non podía andar, pero estaba traballando. Entón, e preguntamos, hoste, como volves nestas condicións e tal? E iso, tío, é que vou facer se non teño outra cousa? Que se non traballo non teño nada. Non teño nin pensión, non teño nada. Non me queda outra que traballar con 70 e pico de anos e coas pernas rotas. Esa é unha realidade. Esa é a puñetera verdade do que pode pasar nun país cando non hai unha relación de forzas e de poder entre a clase traballadora e o capital que establezca que as condicións de vida son esas e as condicións de traballo son esas e esas se dá a través do conflito, da fortaleza da organización que poidamos ter. E que se decide por aí son relacións de poder, pero non solamente no ámbito da empresa. Porque nós no ámbito da empresa podemos estar ben organizados como sindicato e vamos conseguindo cousas. Pero a verdadeira relación de poder se dá a nivel político. Podemos facer cousas, sí, pero mira ti, crecimos, fomos superando obstáculos, melloramos as condicións de traballo nestes anos, pero de repente nos cambiaron as leis, cambiaron as reglas de xogo. Porque o poder político decidiu que había que cambiar as reglas de xogo. E donde tiñamos algo nos quedamos sin nada. E agora, a partir de aí, pois bueno, eles dixeron, se pode despedir desta maneira, se pode subcontratar desta maneira, se pode ampliar a xornada desta maneira, se pode pagar menos que isto. Claro, se cambias as reglas, pero o poder político decide, estamos descompensados, verdad, nesa relación de forzas. Por lo tanto, eso é o que temos que invertir, eso é o que temos que cambiar. Pero cada máis non somos os que creamos poder, ou somos os que creamos a riqueza, non son eles. Temos moito que decir en todo iso. E vas a ver outra locura máis. Mirar, aquí antes os países emitían moneda. Era lógico. E iso é parte da concentración de poder que falábamos antes, e concentración de riqueza, o que significa a Unión Europea. España, como calquera país, o Estado español, tiña a súa propia emisión de moneda, tiña o seu Banco de España que emitía moneda, podía, quería vender máis no exterior, devaluaba a moneda. Facía unha emisión, sacaba unha emisión de billetes, producía diñeiro, porque os países podían e poden producir diñeiro, producían diñeiro e sacaban diñeiro, había máis diñeiro en circulación, que a xente podía telo, porque, home, se tuvéramos un banco público, imaginarvos, e o banco público se lle ocurre decir, mira, o Banco de España emite, ese banco pasa ao Banco Público do Estado, e o Banco Público do Estado dá aos traballadores a un crédito do 1%, ou ao 0%, para o consumo, para activar a economía. O 0,3. Por que non o fai?
Podía facelo, emitía moneda, soraba con ela, a devaluaba, a revaluaba cando quixera, eso é o que se facía. Ah, pero se deixou de facer, se constituía unha moneda que é o euro e pasa a un único banco, o Banco Central Europeo. Que barbaridade, non podemos emitir moneda. A quen beneficia eso? Bueno, pois mirar, resulta que como o Estado non pode emitir moneda, non pode facer os seus propios billetes, ten que ir ao Banco Central Europeo. Pero o Banco Central Europeo non lle dá diñeiro aos países. O Banco Central Europeo só lle dá diñeiro aos bancos da Unión Europea. Os bancos privados ou os bancos públicos, se os houbera, que tamén poden concorrir á subasta de diñeiro. Pero o problema é, a gran pregunta, de onde sale o diñeiro do Banco Central Europeo? O acordo que teñen na Unión Europea é que cada país aporta en función da súa riqueza. É dicir, o Estado español aporta ao Banco Central Europeo 7% do diñeiro do capital que ten o Banco Central Europeo. 7%. Cada ano, o Estado lle ten que dar o 7% de diñeiro ao Banco Central Europeo. O Banco Central Europeo recolle ese diñeiro e fai emisión, e nesa subasta de diñeiro van os bancos concurren e lle pon un interés concreto. Nos últimos anos, o Banco Central Europeo lle puso 0% o interés do diñeiro aos bancos. Os países non poden, os bancos van. E que fan logo? Os bancos co diñeiro do Banco Central Europeo, que é diñeiro que ven dos estados, compran débeda pública. O Estado, como non pode acudir a esa subasta, dice, bueno, a mí non me queda outro recurso, como tampouco pode emitir diñeiro, vou sacar débeda pública. Saco os bonos, os poño aí, e van os bancos co diñeiro do Banco Central Europeo que lle deron os estados, compran os bonos de débeda pública. Entón, o Estado se fai, vende eses bonos, recolle ese diñeiro e logo lle paga con intereses aos bancos, unha vez que lle os devolve. Sabedes o que representa? Mirade, eso, nos últimos 4 anos, se nos tuveramos un banco público do Estado que pudera ir a esa subasta do Banco Central Europeo e non lle pagáramos os intereses aos bancos privados co diñeiro que lle damos nos, aforraríamos 95 mil millóns de euros. Sabedes? Os alemáns son moito máis listos. Os alemáns, principalmente a débeda que se contraiu entre a banca privada, foi coa banca alemana. E foi coas caixas de aforro alemanas, porque Alemania ten 250 caixas públicas, que están nos Land, no que lle chaman Länder, autonomías, que son as que financian prácticamente a economía ali en Alemania. Pero as bancas alemanas foron sempre as subastas do Banco Central Europeo. Conseguiron o diñeiro e o prestaron a outros. E os prestaron aos bancos privados e incluso aos estados. E nós, como non podemos emitir diñeiro, vamos, concurrimos aí, facemos débeda pública e pagamos ao final, en 4 anos, 95 mil millóns de euros á banca privada. E por encima, cando se funden, vamos e os rescatamos. Falábamos das reglas de xogo, verdad? Porque claro, é dicir, se todos fóramos iguales, se estuéramos nas mesmas condicións, nós estamos dentro dunha empresa, vou firmar un contrato e eu podo decir o que me apetece a min, o empresario. Non, eu digo, non, mira, eu, as condicións son as do convenio, a mí non me fagas traballar máis horas, vale? E as vacacións, mas vas a respetar, nada de partir, mas eu quero as vacacións. Non, ese é o primeiro que llevamos a decir, verdad? Estamos en igualdade as dúas partes. Non é así. Non funcionan así as cousas. Nesa relación de poder hai quen ten máis ventaxa. Pero claro, se ti vas modificando as leis, ao principio, inicialmente, fixarvos que travesura, no ano 1979 tiñamos unha cantidade de dereitos que hoxe xa os perdimos. E fomos avanzando, foi pasando os anos, deberíamos de mellorar, e fomos peleando moitísimo. Pero fixarvos, antes era despido improcedente, decía o traballador ou a traballadora. E eran 45 días. Se ti ganabas o xuicio, ti decidías se volvías ou querías a indemnización. Eso era así. E eran 45 días por anos. A pensión de xubilación se collía a partir dos 60 anos e se collía como referencia da xubilación os 2 últimos anos traballados. Hoxe estamos nos 25 anos. No desemprego, a cobertura por desemprego, traballaba 6 meses, tiñas 3 meses de paro. Traballabas un ano, tiñas 6 meses. E era o 80% do salario cotizado nos 6 meses anteriores. E o 70% o resto.
Bueno, xa vos podes dar unha idea de como estamos agora. E logo hai algo que é evidente, algo que en aquel momento non pasaba e hoxe foi demoledor. Se fracturou a clase traballadora en 50.000 pedazos. Hoxe hai quen ten as condicións mínimamente aceptables dentro do traballo, hai grupos de traballadores e traballadoras que teñen determinadas ventaxas, pero hai outros moitos que están enormemente precarizados. Pero como se foi precarizando isto ao largo do tempo? A través dun modelo que antes non había, que é a subcontratación. Se vai subcontratando un, se subcontrata outro, non importa, ti tes un convenio. Sí, pero que pasa? Eu vos conto, aquí eu conocín casos en empresas do metal, en donde a empresa principal tiña o convenio do metal, a seguinte empresa tiña unha empresa subcontratada que tiña tamén o convenio do metal, a empresa subcontratada, e logo a empresa subcontratada tiña unha terceira empresa. Alguén pode pensar inocentemente que as tres tiñan as mesmas condicións de traballo? En absoluto. Os últimos entraban con contratos temporales, facían 10 horas ao día e traballaban algúns sábados por a mañán. Esa era a realidade da última empresa que estaba nesa cadena de subcontratación. Se iba descompoñendo os dereitos, deteriorando, pero claro, eles non son parvos, subcontrata. E non hai límites, veñen as ETTs, veñen empresas de servicios. Que importa que teñas un convenio que pretenda regular todo eso, ao final se crean diferentes universos e diferentes mundos para cada un deles. E empezamos. Como sucedeu todo isto? Como chegamos hasta aquí? Bueno, pois, home, os dous partidos que estuveron gobernando, todo o fixeron con unha lógica moi, moi programada, con algo moi pensado, pouco a pouco, e se foron modificando. É verdad que cada vez que modificaban algo, facían unha reforma, nos facíamos unha folga general. E que? Os paramos? No, é que non tiñamos que haber feito unha folga un único día. A gran resposta é: ti te enfrentas a nós que somos os que creamos a riqueza, nós que somos a gran maioría, somos todo. Pois, home, vamos a plantarlle cara e demos a resposta definitiva a todos estes sinvergüenzas. Cambiemos a lógica dos tempos, porque nós temos forza para facelo, pero nos temos que organizar para eso. E mirar, a primeira reforma no ano 1904, que foi durísima, a partir dai, os despidos se inventan, os despidos obxectivos que non existían, 20 días por ano de indemnización, aparecen as ETTs por primeira vez. Que nos iba a decir que despois, de tantísimos anos, despois as ETTs vendrían modelos de contratación peores que as propias ETTs. A eliminación das 40 horas semanais, reducción do desemprego, os contratos temporais para traballos físicos, para traballos fixos, porque antes non podías, é dicir, diso, a contratación fixa era causal. Decías, es que este traballo me vai a durar 3 meses, entón contrato a unha persona para 3 meses, pero ahora non, ahora poden contratar temporalmente a unha persona con contratos temporais para un traballo que vive toda a vida, é dicir, para un traballo que é definitivo, que é o que fai a empresa todos os días. Eso non era legal, porque os contratos temporales eran causales, para unha causa, para un momento. E os contratos estes liso de aprendizaxe, non, que foron tan famosos no seu momento. Pero non se acabou aí. E chegamos ás reformas estas tan famosas do ano 2011-2012, do Partido Popular, do PSOE primeiro do Partido Popular. Reducen a indemnización por despido, se xa lles parecía moito, agora se pode despedir de calquera maneira, aducindo causas ou pérdidas ou previsión de pérdidas. Desregulación dos contratos temporais, se eliminan absolutamente todas as causas, se pode contratar de calquera maneira. Incentivo a contratación parcial. Hoxe é que un 30% dos nosos asalariados e asalariadas teñen un contrato a tempo parcial, que é unha puñetera mentira. Cotizan 2 horas e traballan 6, ou cotizan 6 e traballan 10. Imposición do 10% de flexibilidade horaria, eliminar as prohibicións que meteramos nós nos convenios de que se impuseran as ETTs, eso quedou prohibido, non se poden prohibir as ETTs. A prevalencia dos convenios estatais de sector e de empresa, é dicir, no, se a clase traballadora protagonista decide no seu convenio, hai que distancialos dai. Ese é o seu ámbito de poder, vamos a crear algo para que non poidan decidir. E levan os convenios ao Estado, donde hai sindicatos como Comisión e UGT que lle negocian por nada. E negocian, e van negociando, e ali, como nós non podemos decidir nada, está lonxe do noso dominio, van precarizando máis, van facendo cada vez convenios máis miserables. E se por encima ese convenio de sector aínda ten determinadas partes decentes ou ten alguna cousa valiosa, vai o convenio de empresa
se podes baixalo. E quen fai o convenio de empresa? Aquela empresa que ten os traballadores precarios, maioritariamente temporais, que pode controlar aos delegados e delegadas e dice, te presentas ti e vas facer o que eu che digo, senón te vas a calle. E me firmas este convenio, que é o que está pasando na actualidade. Bueno, xa se rematou. Este é un resumen, un pouco, de cal é a situación na que estamos vivindo, pero é a claridade para que pensedes que hai determinadas incógnitas que a veces nos preguntamos tantísimas veces que por que pasará isto, que é todo máis sinxelo. Sabedes, os grandes economistas do sistema nos falan sempre de grandes números, de macroeconomía, como se todo fora matemática complexa, e é todo moi simple. Non somos tan estúpidos, é que non somos estúpidos. Se fóramos estúpidos, a clase traballadora non estaríamos facendo o que estamos facendo e creando toda a riqueza que creamos. O que pasa é que o poder o teñen eles. E nós, o único déficit, a única diferencia que podemos ter é a de saber organizarnos coa potencia necesaria, coa forza necesaria, para poder responder a este sistema, para descompensálo. Porque sabedes o que vai a pasar? Porque esta lógica, se non é por a forza, non a cambiamos. Non van mellorar as cousas. Me entendedes? Nós podemos estar organizados nunha empresa e podemos plantarlle cara. Pero esa resistencia que eu aprendín cando pensei que as cousas podían e tían unha inercia distinta, que a historia te iba dando ventaxas e ibas conseguindo cousas, o que nos pasou agora nestes últimos anos, quedou demostrado. Non hai marcha atrás e logo pensalo. Todo o que ten que ver coa lógica do capitalismo financiero, tal como se apoderou da economía, hoxe xa non é posible retroceder. Non vamos a mellorar. As cousas van para atrás. Van intentar sangrarnos máis. Entonces, hai que ter a conciencia concreta de que estes tempos son difíciles, pero que nós temos a posibilidade de cambiálos. E, ademais, o temos que facer por as generacións que veñen detrás nosas. Cada un de nós pode ter fillos, pode ter irmáns, pode ter hasta netos. Vos imaginades que mundo, en que mundo se poden encontrar se non somos capaces de parar a estes sinvergüenzas. Esa é a realidade. Pero quen hoxe pode facer algo e alguén pode tomar decisión, se pode modificar as cousas, somos nós os que estamos aquí, non os que veñen despois. Xa lles vendrá e xa terán que decidir e plantarlle cara. Pero en este momento, quen pode cambiar o rumbo de todo isto somos nós. Nada máis, compañeros e compañeras.